homenaxeou hai 2 anos a Camilo Díaz Baliño e Isaac Díaz Pardo, pai e fillo, que foron os 2 grandes creadores que ao longo do século XX dinamizaron culturalmente Galicia e especialmente esta cidade onde hai agora 100 anos naceu Isaac Díaz Pardo. Naquela ocasión, o Ateneo de Santiago conseguiu reunir por primeira vez nunha grande exposición no Pazo de Fonseca a vida e a obra dos 2 polifacéticos artistas, editándose un libro catálogo fundamental para comprender as 2 figuras dunha etapa histórica contradictoria marcada pola modernidade e o progreso, pero tamén pola evolución política e a violencia. Agora, as mulleres e homes que integramos esta sociedade cívica chamada Ateneo de Santiago, celebramos o centenario de Isaac Díaz Pardo poñéndolle o seu nome ao Salón de Actos do local social no que se desenvolve boa parte da nosa actividade cultural e, ao mesmo tempo, reeditamos en formato libro unha das obras máis orixinais e descoñecidas deste autor, unha presa de dibuxos feitos por Isaac Díaz Pardo de xente do seu rueiro que hoxe presentamos. Este libro, unha pequena xoia bibliográfica, foi editado por primeira vez, con moi poucos exemplares, a mediados dos anos 50, na cidade de Bos Aires. Naquela etapa da posguerra, Isaac Díaz Pardo non cruza o Atlántico como un emigrante económico máis, faino para conectar coa intelectualidade do exilio e afianzar a súa evolución personal de simple artista plástico a diseñador industrial. Un proceso que inicia en 1949 nun pequeno taller obradoiro no Castro Sada, que consolida na fábrica de cerámica da Magdalena, unha pequena cidade de Río da Prata, e desemboca anos despois na creación da empresa Sargadelos en Cervo. Con Isaac Díaz Pardo, arte e industria van da man para dar lugar a un proxecto cultural exemplar para Galicia e para o mundo, convertindo as formas tradicionais e modernas en utensilios artísticos e útiles para o disfrute das xentes máis diversas. Isaac foi un importante ceramista, pero que Díaz Pardo é moito máis que Sargadelos e o Castro, dan conta a súa obra como dibuixante e pintor, o seu labor como editor, o seu traballo como autor prolífico e, como non, a súa actividade como impulsor de proxectos culturais vitais para Galicia que colocaron a nosa identidade na cultura de masas máis vanguardista. Unha presa de dibuxos é moito máis que un libro gráfico, é a visión dun creador sobre os seres que o rodean na contorna desada dos anos 40. Un retrato comentado que axuda a entender esa Galicia do atraso, da emigración, pero tamén das luces. A máis, o libro é o testamento dun creador que cambia o lenzo e o papel, a peza única, pola produción artística e industrial, un paso de xigante nuns tempos difíciles. O Ateneo de Santiago quere agradecer expresamente á familia de Isaac Díaz Pardo e de forma especial ao seu fillo Xosé Díaz a súa xenerosidade pola cesión da obra para a publicación deste libro, así como a Diputación Provincial da Coruña polo seu patrocinio, sin os cales non sería posible esta sentida homenaxe. En nome da familia Díaz Pardo ten a palabra Xosé Díaz, que ademais de fillo de Isaac é un dos grandes diseñadores gráficos da Galicia de hoxe. Cando queira. Se me escoita ben así con esta... Ben, vale. Bueno, boas tardes a todos. Estou encantado de estar aquí en Santiago con amigos, antigos amigos como Salvador García Bodaño, a que me dá moitísimo gusto verlo aquí a carón meu. Señora Mila, moi agradecido polo patrocinio que fixo a Diputación. Ben, que podemos decir deste libro? Bueno, tratarei de contextualizalo o mellor posible e o máis rapidamente posible. Este é un libro, como dixo Xosé Ramón, está editado na Argentina,
en 1956, é unha edición reducidísima, son 200 exemplares, prácticamente é un libro descoñecido. Está editado na Argentina porque posiblemente aquí en Galicia a censura non houbera deixado sair por o análisis que fai aquí, que non está nada de acordo cos tempos oficiais que corrían naquela época. O libro é moi curioso. Cando o Ateneo me pediu de reeditar unha obra de Isaac para conmemorar o centenario do nacemento, eu inmediatamente pensei neste libro. Por que? Primeiro, porque é o primeiro libro que fai Isaac na súa vida, é o primeiro libro que edita, o primeiro libro que escribe, o primeiro libro que debuxa e o primeiro libro que escribe. Pero non só eso, senón que é un libro que expresa moi ben o mundo, o universo de Isaac, de como afronta as cousas. É unha persona que mira con un sentido crítico e con un sentido comprometido e o reflexa na súa obra. O contexto deste libro é moi curioso porque reflexa, fai unha radiografía do mundo rural galego, en realidade, aínda que a fai da súa aldea, de onde está vivindo nese momento, que é o Castro de Samuelo, en Sada, onde monta a cerámica do Castro, pero é unha radiografía do atraso, da miseria, da ruína en que está o mundo rural galego na súa época. Hai que pensar tamén en dúas cousas cando abordamos este libro. Isaac chega de Madrid a mediados dos anos 40, 46, 47, sí, escapando de Madrid. Ele escapa, fuxe. É un pintor con éxito en Madrid, lle fan grandes exposicións, o alaban grandísimos críticos na súa época. É un pintor que triunfa en Madrid, pero, sin embargo, ele en Madrid non está contento. Non está contento porque está pintándolle retratos a unos personaxes cos que non está nada a gusto. Iso o vai a reflexar el no dibuixo número 2, no que se chama O meu cabalete. Aí explica perfectamente por que Isaac deixa a pintura en Madrid e se ven a Galicia a facer cerámica. Está explicado no segundo dibuixo. O contexto, polo tanto, é dun home que ven abafado, ven agoneado de Madrid e se atopa nunha aldea. Se atopa nun paisaxe precioso. No último dibuixo, no dibuixo 20, fai, digamos, fai está contento de ver a paisaxe de Sada, da ría, do Monte Breamo, está contento de estar fora do barullo de Madrid. Pero, por outro lado, este libro é a saudade do emigrante, a saudade do home que está a 10.000 kilómetros da súa casa. Por que? Eu son da teoría, el nunca nos explicou exactamente onde fixera este libro, pero está clarísimo que este libro o escribiu e o dibuixou en Madalena, a 100 kilómetros de Bos Aires, onde montou a fábrica de porcelana de Madalena. Por que? Porque o primeiro dibuixo é un recordo da familia. O emigrante que está longe se acorda da familia, se acorda da muller, se acorda dos fillos. Iso no dibuixo número 1. E no dibuixo número 20 fala explícitamente do emigrante. A parte deso, hai outros dibuixos que fan referencia á emigración. Hai polo menos 2 dibuixos máis dos 20 que compoñen o libro que fan referencia á emigración. Por lo tanto, estamos ante un libro do home triunfador que sale de Madrid e se refuxa nunha aldeiña perto da Coruña, e, por outro lado, dun home que se vai a Argentina de emigrante a montar unha fábrica de porcelana. Ben, o libro, como dixen antes, é unha radiografía do mundo rural, clarísimamente, pero é unha radiografía comprometida, unha radiografía crítica. El sabe ver as eivas que ten a sociedade rural galega nese momento. Non temos máis que ver a cantidade de personaxes aos que lle fai unha visión ácida, crítica, incluso pesimista. Está o señorito, está o xuez da Bisbarra, está o louco, está o
o home o feirante, bueno, unha serie de personaxes que son os que teñen atrapado a sociedade galega nese momento, non? Atrapada e a teñen miserabilizada, non? Este libro deixa perfectamente constancia dese mundo, non? É un libro precioso, é un libro bonito, eu creo que é dos máis bonitos, dos máis interesantes que fixo Isaac, porque aquí está o universo del. E ademais ten a particularidade de que un libro que non se sabe se os textos os fixo para acompañar as imaxes ou se fixo as imaxes para acompañar os textos, non? Está esa doble vertente de Isaac, de pensador, de intelectual, de home crítico co seu entorno, e do artista plástico, non? Con eses preciosos dibuixos nos que retrata ese mundo que lle aparece cando chega ao castro de Samoido no ano 1946 ou 47, e se atopa con ese atraso e esa miseria. Ben, quedo moi agradecido polo tanto ao Ateneo por este precioso recordo, esta preciosa lembranza de Isaac, este homenaxe tan bonito, e moi agradecido tamén á Diputación por acoller o libro e o patrocinio. Moitas gracias. Gracias. Damos a palabra ahora a Xerardo Estévez, exalcalde de Santiago, socio do Ateneo, ateneísta, compostelán e amigo de Díaz Pardo. Amigo presidente, representante da Diputación, non teña gusto de coñecerte, pero a verdade é que o Ateneo ten moito mérito. E o primeiro que digo é o mérito que ten o Ateneo en esta situación, pois reeditar este libro, que cando un axuda a presentar un libro, bueno, folleo máis ou menos así, non? Leino porque interesoume, non o lera. Leino. Logo, teño unha nota moi rápida. Isaac non necesita loanzas. Non necesita. Por lo tanto, ollo cas efemérides, porque tenden a engrosar as biografías. E é un problema moi serio do personaxe que se convirte en mito e evidentemente queda nada máis que un aspecto que interesa e ao final termina en fábula. Irreal. Imposible. Un santo. A mí o que me interesa de Isaac, me interesaba e me sigue interesando, é que as distintas facetas pasoulle a todas un hilván, un pespunte, un zurcido. Cartelaría, grafismo, escenografía, arte mural, téxtil, artes gráficas, arquitectura, pintura. Co difícil que supón ter un contexto que evite a monografía. E iso supuxo unha herdanza para Galicia e unha cultura de sabedoría e da beleza, de saber o que hai que facer e de facelo bello para o povo e para a burguesía. Esa dualidade que tan característica del é capaz de resolvela hilvanando as distintas expresións artísticas. Ao mozo Isaac, isto escribino hai pouco, tocoulle sorrir e tragar as vaguas e a xenreira.
esa vivencia de ter que conciliar o seu eu íntimo co ser social pesou sempre no seu ánimo. Quizáis non puido escoitarse a sí mesmo, non tivo tempo, nin verbalizar a angustia ao modo lacaniano, de que aí dedicou boa parte da súa vida a recuperar a memoria abandonada. Isaac e Camilo foron éticos. E o máis importante, xenerosos. Eu poucas veces vi unha persona tan xenerosa como Isaac. Xenerosos co seu país. Un entrega a vida ao país, Camilo, e outro entrega tanto como a vida á xuventude. A xuventude sufrida da posguerra. Isaac era faz e en vez ao mesmo tempo. Un poeta da economía. É imposible isto. Pois era un poeta da economía. É imposible, era un oxímoron. E en Compostela desprega a súa alma galeguista. E na Coruña revélase máis o seu perfil republicano. Eu sempre lle decía, ti non ves un evento, cambias o registro. Ves no coche, e volveste vazquista cando chegas a Coruña, e cando ves aquí, pois estás máis cos galeguismos aquí. Porque el era capaz de conciliar incluso esa dualidade do republicanismo co galeguismo, en dúas cidades. Seguramente estes dibuxos e textos foron feitos en torno á vida, a enfermedade, a agonía e a morte de Castelao. Nesa sombra. E son, sabedes o que son? Un grito. Non un berro, porque un berro, berrar, a verdade que non me gusta moito a palabra berrar. Berrar como un grito a voces, un grito así comunitario. É un grito, un epílogo a favor e en contra da paisaxe e personaxes que había que sobrepasar. É dicir, é un grito contra unha forma de ser que había que modificar. Conclúo. Cales son as palabras, sin enfatizar, que a mí me gustan de Isaac? Tesón, afán, empeño, anhelo, ímpetu, desexo. Son as que me interesan. Capacidade de ir por diante, de ser disconforme. Todo o que hoxe voto de menos. Voto de menos Isaac. Voto de menos en esta cidade. Este conxunto de palabras. É verdad que estamos nunha situación que mérito tendes, volvo a decir. Pero é verdad que temos que pensar que mañán está aí, que temos que construir agora. Por iso o Ateneo ten un compromiso especial que está desrealizando moi ben. Cal é a Compostela cultural post-Covid? Agora temos que facela. Deste imos salir. Pero hai que diseñala agora. Isaac xa estaría traballando en como tería que ser unha vez que saiamos. Chamanlle vacuna. Vacuna é algo máis. E construída co esforzo impagable duns poucos círculos como este Ateneo para ser o gonzo, a rótula da convivencia e do cosmopolitismo, que é moi importante. Gracias. Muchas grazas, Gerardo. E agora damos a palabra a Milagros Castro, que é concelleira, pero que neste caso está representando o presidente da Deputación da Coruña, entidade sin a cal o libro non sería posible. Moi boa tarde. Don Xosé Ramón Pousa, decano da Facultade de Ciencias da Comunicación, don Xosé Díaz, don Xerardo Estévez, exalcalde de Santiago de Compostela, don Salvador García Bodaño, presidente do Ateneo.
amigas e amigos. Para min, hoxe é unha honra e un placer estar aquí representando a Deputación e máis nomeadamente o presidente Valentín Formoso, do que teño que disculpar a súa asistencia. Despois de escoitar, é difícil falar despois de escoitar todas estas palabras que xa se dixeron aquí, pero eu quería decir que desde o berce Isaac Díaz Pardo bebeu da cultura e da arte dos grandes galeguistas da historia. O primeiro, o seu pai, Camilo Díaz Baliño, escritor e artista, membro das Irmandades da Fala. Máis tarde, medrou escoitando a grandes persoeiros da historia de Galicia, como se dixo aquí, Castelao, Risco ou Otero Pedrallo. Non é de extrañar que baixo esas influencias florecera un artista, pero un artista tan polifacético e esencial para a nosa cultura, para a cultura de Galicia. Nunha época, como decía don Xerardo Estévez, unha época escura para a nosa terra. Pintor, empresario, ceramista, escritor. Resulta difícil resumir a longa e diversa trayectoria de Isaac Díaz Pardo nunha soa faceta. Pero tal vez un dos aspectos máis destacables na súa biografía foi conseguir esa fusión perfecta entre a arte e a industria que ninguén fixera antes en Galicia, dando lugar, como tamén xa se dixo aquí, a grandes proxectos culturais e empresariais como Cerámicas de Castro e Sargadelos, que democratizaron a arte herdada do noso pasado, levando aos obxectos de uso cotián e xerando ao mesmo tempo unha importante actividade económica na nosa terra. O libro que hoxe presentamos constitúe a despedida formal de Díaz Pardo, pintor, e recrea as persoaxes que rodeaban na sada dos anos 40 e dos anos 50, que tamén é unha representación de toda Galicia. Esta presa de debuxos, que como se dixo aquí, veu a luz por primeira vez en Bos Aires a mediados dos anos 50, unha pequena edición, efectivamente, de 200 exemplares numerados, vai chegar agora grazas á xenerosidade da familia Díaz Pardo e grazas tamén ao Ateneo de Santiago. E vai chegar a un público máis amplo, permitíndonos gozar da súa arte, a súa retranca e o seu agudo sentido de interpretar a realidade galega. A través dos seus debuxos e comentarios fai un retrato do atraso e as miserias polas que pasaba a nosa comunidade e, como non, da emigración. De feito, non está claro se o propio Díaz Pardo creou este libro en Galicia ou en Bos Aires, onde neses anos estaba a crear a súa fábrica de porcelanas de Magdalena. En todo caso, a min alégrame dicir que xa aló polos anos 40 a Deputación da Coruña soubo ver o enorme potencial que tiña este artista noso e converteuse nun dos primeiros mecenas, contribuindo así os primeiros chanzos do camiño cara a súa prolífica carreira. E foi grazas a unha bolsa do ente provincial da Deputación da Coruña cando Díaz Pardo puido formarse en Belas Artes en Madrid, onde conectará co deseño industrial e a pintura do Renacemento. Mais aló dese apoio, que ven demostrar a importancia das axudas públicas para o estudo e as artes, a colaboración con Díaz Pardo mantívose ao longo dos anos con diversas colaboracións culturais que quen sabe ata que punto tiveron ou non importancia na carreira deste gran home que hoxe coñecemos. Tantos anos despois, esta colaboración entre Díaz Pardo e a Deputación mantense, de algún modo, a través do Premio Provincial que leva o seu nome. Deste xeito, honrámolo e continuamos a dar o noso apoio ás futuras xeracións de artistas porque non sabemos en que momento podemos estar colaborando cun novo Isaac Díaz Pardo. Moitas gracias, parabéns. Moitas grazas, Milagros, e finalmente pecha o acto o presidente do Ateneo, Salvador García Bodaño. Moi boa noite. Vou dar unha lectura ao que se titula Memorial de Isaac Díaz Pardo,
e me dirixo a teneístas, precisados amigas e amigos, gardo aínda un íntimo recordo, dende ben neno, da fonda tristura de meu pai cando lle viña en mente o asesinato do seu amigo, o pintor Camilo Díaz, perpetuado por fascistas. Lembro tamén as frecuentes referencias de que Camilo facía xa que viaxaran coa coral de Ruada, Ourensá, a Argentina, Uruguai, Brasil. El ía como escenógrafo e meu pai como presidente e presentador. Daquela viaxe consérvase na casa un estimado e magnífico retrato do meu pai, debuxado e datado a bordo do Highland Prize o 17 de marzo de 1931 e alá por aquelas terras americanas o escollería a instauración da Segunda República Hispana. Camilo e meu pai xa se conocían das Irmandades da Fala e do galeguismo aquí, en Santiago de Compostela, onde Isaac Díaz Pardo naceu o 22 de agosto de 1920 e o medrar sería tamén un activo intelectual galeguista, ademais de excelente pintor, ceramista, emprendedor empresarial, etc. Na actualidade, como hoxe quero aquí lembrar, gárdanse no seu apreciável legado aspectos plurais das súas obras e da súa entrañável e referencial memoria, da intensa conxunción que sentía por esta súa terra, por esta nosa lingua e polo pobo de nós. Superada a etapa de terror que levou a morte ao seu pai, Isaac Díaz Pardo, aínda co temor na súa mente, iniciou unha etapa de formación e de creación artística centrada na pintura nun primeiro tempo que o levaría a unha evolución posterior cara á industria cerámica. Este impulso creador, co apoio de artistas como Luis Seoane, desemboca na creación das industrias cerámicas do Castro, en Sada, e de Sargadelos, en Cervo, aínda referentes da innovación e calidade da industria cerámica e, en boa medida, depositarias da imaxe da marca de Galicia. No pasar do tempo, Isaac e Moiseu coincidimos en diversas institucións ás que pertencíamos como membros fundadores ou cofundadores ou da Xunta Rectora. Con grande estima e ilusión gardo na biblioteca un exemplar dun caderniño con ilustracións fotográficas daquela importante xira superamericana dos nosos pais e máis vin outro no Museo de Carlos Maside que probablemente estean hoxe no Museo de Galicia. Con grande afecto tamén gardo un debuxo que nos fixera Isaac para a invitación de cando Xulia e Moiseu casamos, coa dedicatoria cos meus mellores votos de felicidade, Nadal de 1982, Díaz Pardo. E con igual gratitude gardo a placa de plata que me entregou no 2005 na cea homenaxe que me deran organizada por Eulogio Ruibal, os escritores e escritoras composteláns polo meu 70 aniversario. Cun extraordinario alcance nos diferentes soportes e espazos mediáticos e como un imparável vento de consternación que veo percorrer os confins do mundo da cultura galega, no aquén e no alén-mar, así se expandiu a triste nova do pasamento do excelente pintor
e significado industrial e escritor galego Isaac Díaz Pardo. Unha figura de grexo relevo, ademais, no sector da creación e modernización da cerámica artística industrial, realizada nos seus inicios nas fábricas de Ocastro de Salmoedo, en Galicia, e en La Magdalena, Argentina, facendo así mesmo posteriormente na modernísima planta fabril de activación e remodelación innovadora do complexo de Sargadelos coa modernaxe de novas figuras artísticas e deseño de baixelas amplamente difundidas e gozadoras de grande estimanza, incluso no paradigmático MoMA neoyorquino. Asemade, coa estreita colaboración do sobranceiro pintor Luis Seoane e de Andrés Fernández Albalat, director arquitectónico das avanzadas instalacións, que se reunirán con el en sociedade, promoveron unha serie de proxectos renovadores en diversos campos artísticos e da difusión cultural no ámbito editorial e no sector xornalístico, no Laboratorio de Formas de Galicia, Seminario de Estudios Cerámicos, Museo de Arte Galega Contemporánea Carlos Maside ou o malfadado Instituto Galego de Información, entre outros, aínda que pase a historia como un dos mellores pintores deste país e polo seu papel como ceramista. Díaz Pardo foi moito máis que un creador plástico. Foi un agitador cultural que puxo en marcha Edicións do Castro, un dos centros editoriais máis importantes do país e únicamente unha realidade teimada e contraria puido evitar a posta en marcha de Compostela dun proxecto xornalístico diario como Galicia. A de Isaac foi unha vida, en fin, como a de seu pai, entregada á arte e á cultura. Nun primeiro período, ao prolífico e prezado cultivo das artes plásticas, e nun segundo, a incansável promoción da nosa cultura como empresa no transcorrer dos moitos anos de éxito ata que a ingratitude e a cobiza de algúns accionistas andaran a derrubar tantos traballos e soños construídos, se ven a súa maxistral pegada na nosa historia permanecerá indelével. Isaac foi un notável referente cultural inesquecível, compostelán de nacemento e vocación que nunca perdeu o horizonte da Torre Berenguela como norte na súa vida, vibrante e complexa. Un insigne exemplo para Compostela e o noso complexo devir artístico, porque a historia cultural deste país non se entendería plenamente sen Isaac Díaz Pardo. Por todas estas razóns, o Ateneo de Santiago impulsou esta homenaxe e a edición facsímil non venal en relación coa Deputación da Coruña do libro ilustrado Unha prexa de dibuxos feitos por Isaac Díaz Pardo de xente do seu rueiro, facilitado pola súa familia e que pretende representar o agradecemento desta cidade a un dos nosos grandes creadores e tamén servir de vehículo para que todos entendamos con maior claridade e aportación que Isaac ten feito para a grandeza desta cidade e de Galicia. En nome do Ateneo de Santiago, moitas grazas pola vosa participación e a vosa presencia.